Nos contas? Teño unha dúbida. Imagina que fas unha filloa e que non sai boa. Bueno, que sai fatal, que ten un sabor que nin podes acabar de comela. Home, antes de tirala, eu creo que pode ser un alimento estupendo para unha mascota, para un can ou para unha cadela, non? Que non ten o sentido do gusto tan delicado como temos nós. Non lle fai mal ningún. Non lle fai mal ningún? Ningún. Bueno, para nós sería algo que non nos gusta moito, pero para eles estou imaginando agora mesmo un can, unha cadela que se alimente de filloas. Bueno, Yolanda vai nos contar agora mesmo historias de cans e de cadelas que non sei se de filloas, pero coídanos de luxo. Hai que ver como eres, Quique, que non, que os cans non se lles pode dar calquera cousa, que non son un basureiro, ale, a xente dalle aí todos os restos das comidas, non. Eles teñen que comer as súas horas e teñen que comer a súa comida. Son parte da nosa familia, pero os que temos cans sabemos que hai que cuidalos moito, hai que ter moita responsabilidade. Algúns son estrelas de cine, como por exemplo Luz. E como chegan aí? Pois porque hai xente que se dedica a adestralos. Falamos con Octavio. Hola, Yolanda. Que tal, Octavio? Que gusto, que veñase tan ben acompañado. Moi boas. Eu sempre ando ben acompañado destes fichiños. Xa o sei. Este fusco, non? Este fusco ou allo. Allo que xa sabedes que o can que é o máis famoso de Galicia porque o can de Palleiro. Sí, o can de Palleiro, que só lle falta falar. Allo é famoso porque fixo un anuncio que foi famosísimo en toda Galicia e a xente chorou moitísimo. Ai, eu chorei cando vin tamén, que emoción, que motivo. Pero choramos de emoción, claro. Sí. Protagonizando aí un pouco que somos os galegos, e así, porque a raza can de Palleiro é un pouco como a nós. Son primeiro desconfiados un pouco, pero despois nos entregamos en corpo e en alma, que é como debemos facer, non? Entregado en corpo e alma a ti, os animais, desde ben pequeniño. Sí, desde pequeniño de todos, Eras un rapaz un pouco especial, porque en vez de xogar o fútbol, ti andabas enredando cos animais. Era especial e sufría porque non daba topado. De aí o tema da educación, e da educación tamén carina, non? Que ten que ser un pouco... Debería de ser máis, fomentar máis os valores e ir un pouco pola rama que un queira ir, non? Eso é o que reivindico tamén eu co tema da educación dos cans, que en vez de tanto facer así, que sexa un pouco así como de exército, que sexa un pouco máis compasiva, que sexa un pouco máis de empatía e que entendamos as necesidades do propio can. Como hai que facer tamén coas persoas, que ás veces non vemos as necesidades e non nos preocupamos do que necesita o que está ao lado. Con 10 anos empezaches a adestrar cans, así. A min chámame moitísimo atención porque dicías cando tiñan que ladrar. Eu non entendo como se pode facer iso. Sí, pois... Con 10 anos, ademais. Con 10 anos, sí. Se ensinaba a saltar. Eu lembro como unha parte da miña vida... Primeiro, con moitísima tenrura daquel neno, non? Que eu era moi solitario, de que forma xa o can era algo terapéutico para min, os cans eran terapéuticos, entonces, bueno, pois... De feito, utilízanse moito, empréganse moito en terapias... Nos utilizámolos, estamos no hospital, no materno infantil da Coruña, e forman parte da terapia, non? Ter un can, ti sábelo perfectamente que ti eres un amante dos cans. Sí, señor. E eu teño 12 tamén aí que están tamén acollidos. Son terapéuticos sempre, porque se cadra son animais, nos poñen no noso mundo algo que non temos moitas veces, e nós vivimos entre cemento e en cousas verticais, e eles nos poñen en horizontal, non? Parece que nos dan paz, que nos poñen ese espírito de máis natureza na nosa vida. Como conectan, ademais, como saben cando temos un mal día, están aí, ou cando estamos maliños, a cara un noso, verdade? Bueno, deso che podería falar moito tamén. Sí, que se podería. Con 16 anos decides traballar disto. Sí. Empezas xa a gañar cartos. Sí. E ademais eras un referente, a xente viña de todo o mundo, o boca a boca, e que esa sensibilidade notábase, e os resultados evidentes tamén. Traballei moito, sigo traballando, porque a mí o que máis me gusta é traballar, pero sí, era certo que para min era como un soño, non? Por iso sempre que vou a dar algunha charla ou algo, sempre lle digo a todo o mundo que os soños se cumpren e que os soños se poden cumprir. Pasei moitas necesidades, non moitas necesidades na miña casa, porque non tal, pero sí que moitas necesidades afectivas en moitas cousas da miña vida, non?
e que non máis supliron, senón máis diron, máis regalaron, máis agasallaron eles, non? Que son o máis grande que teño, non? Xunto ca miña familia, non? Ás veces non tens quen che escoite, eles están aí. Bueno, eles me escoitaron moitísimas veces, pero eu penso que sí, que eles nos escoitan e que podemos falar con eles, que hai outros mundos e están en estes, non falamos de maxia, senón falamos de sensos, de sentidos, de amar, de querer, de sentir as outras especies, non? Cando temos ese respecto e esa adoración e sabemos que como pensan eles, porque se cadra o máis importante que temos que ter no mundo non pasa sin ser outra cousa, ser o amor, non? Se temos ese amor incondicional que eles nos profesan a nós tamén. Bueno, ti non medías moito, era tal o teu amor e a túa paixón polos animais que un día colliches e te foches a Madrid, hai moito tempo, tiñas 14 ou 15 anos, e foches para unha exposición canina e ali, menos mal, que uns guardias urbanos encontráronche, non? A ver, contame. Foi simpático. Non eran guardas urbanos, eran Policía Nacional. Policía Nacional. Paráronme tipo Paco Martínez Soria, la ciudad no es para mí, porque se debía de ver que eu levaba os calcetines blancos e por aquí o pantalón, que miña nai planchaba con moito esmero, pero xa non había pana, que había así como unha especie de tal. Eu collín os pantalóns, collín a mochila e levei un trozo de chourizo con pan. Sen dicirlle nada a ninguén. Nada, levaba pouca cousa, sí. Entonces me parou a policía. No, parei no seu, porque preguntei que se estaba moi lonxe a Casa de Cristal, que era do Pabellón de Cristal ou algo así. O Palacio de Cristal. E me dixeron, home, está un pouco lonxe, pero ti, que faz por aquí? Pois eu a Coruña e tal. E me levaron eles no furgón. E despois me dixeron, pero teus pais... No, bueno, tal. Ao final chamaron a un sitio que non era, non tiñamos nin teléfono. Non había teléfono na casa. Chamaron á cantina. A cantina, claro. E miña nai, desesperada, a pobre, dixo, bueno, pois deixado, porque era unha desesperación comigo. Pero era unha desesperación comigo, pero non, porque a miña nai dicía, vai, pero sal por aí, xoga cos nenos, non, estás te quedando medio tolo cos pais. Pero tu nai entendíache bastante, porque a ela tamén lle gustaban os animais, non? Eu penso que sí, o amor, penso non, seguro, pero digo que o amor que profeso eu aos animais, o respecto e todo aquel amor que miña nai me transmitía, desde logo, isto heredeino dela. De meu pai tamén. Meu pai tamén, sí. O que pasa é que meu pai é castelán rudo, un pouquiño así con aspecto de salmantino chulo e fino. Pero... Gústalle decir as cousas. Cústalle dicilas, pero é un home tamén de raza, sí. Eu sempre me considerei de raza. Miña nai é unha galega de pura raza, con moito peito, con moito andar, con unha poeta. Eu penso que era unha gran poeta. E meu pai era, bueno, meu pai conquistou a miña nai dicíndolle unha cousa que a mí non me gusta nada, porque lle dixo que era toureiro. Tens razón, agora está moi mal visto iso, a mí tampouco me vai moito. E agora meu pai dice, no, porque eu antes, cando se retransmitían as festas dos touros, dicía, cando vai a túa casa, a mí, sácame tal. No, meu pai é un tipo fantástico. Quero que escoites, Octavio. A quen? Escoita. Hijo, quiero que sepas que estoy muy orgulloso de ti. Trabajas en lo que te gusta y eso es todo un privilegio. Recuerdo que con 10 años más o menos querías un perro y después de mucho sacrificio llegó a tu vida Beauty, tu primer perro, y poco a poco conseguiste tu sueño. Tu madre estaría muy orgullosa de ti, pues ella te inculcó el amor a los animales. Eres un luchador y te mereces lo mejor. Te quiero con locura, tu padre, Tomás. Emocionaches, Sí. Eu tamén, Seguro que isto que che dixo hoxe non é habitual que che diga. No. Santi, por favor. Non me importa chorar, Non, é bonito. Non me importa chorar. É bonito. Bueno, non contaba con isto, Xa vexo, xa. No. Unha sorpresa boa. Sí. Oxe, non esperábamos chorar cos cans e ao final, mira ti. Bueno, non esperaba chorar. Eu que me gusta alegrar a vida a xente... Bueno, pero isto é bonito, porque hai algo máis bonito que escoitar de teu pai, orgulloso que está de ti. Estou sin palabras. Estou sin palabras. Sí, sei que está orgulloso de min e sei que foi un traxecto fermoso, bonito, duro.
no que aprendín tamén del moitas cousas e doume moitas cousas, moitas. Bueno, estou con un nu aquí. Bueno, vamos falar desas cousas polas que teu pai está tan orgulloso de ti, porque ti es un referente adestrando cans. Cans xa non só estrelas do cinema, como pode ser Luz e Fusco Allo, senón tamén, bueno, cans televisivos e tamén cans de persoas ilustres, coñecidas, recoñecidas, podese saber, coido que cans da Casa Real tamén, non? Cans da Casa Real, sí. Adestrei 3 cans da Casa Real, 2 mastíns dos Pirineos, un pastor alemán, que o rei... non se digo rei, non sei se... Emérito. Emérito, iba a decir consorte. Agora ten moita sorte que xa non ten traballo tanto. Pois adestrei tamén, adestrei a personalidades, a futbolistas, a ministros, ao que foi presidente da nosa xunta, o señor Manuel Fraga Iribarne, que teño unha anécdota moi boa tamén, unha anécdota fermosísima. Se pode contar? Sí, algunha se pode contar. El tiña moito... Era un home, para min... O trato que tiven con él, así, de cerca. De persoa a persoa. Sí, a primeira vez que topei con él estaba con doña Carmen Estévez, que era unha gran muller, e comigo sempre se portou tamén moi ben. E eu entraba ali naquela casa, pois entrei en Roxos, pero tamén entraba en Perves. E un día subeu, eu cando vin subía polo xardín e tal, entonces ela estaba comigo, e sempre me dicía que me parecía moito un fillo dela. Unha gran muller, de verdade. E me enchía os petos de... Eu tiña 20 e poucos anos, 22, por aí. Entonces chegou ele así co seu tal e dixo: es la tercera vez que tenemos que cambiar de escaleras, o algo así lle botou, e le dixo ella: mira Manolo, déjame en paz. Colleume polo ganchete e marchou. E isto o vivín eu, pero non dunha maneira tal, senón o vivín como algo bonito, como algo fermoso, non é unha crítica, senón como algo que con aquela naturalidade que ela tiña. E galega. E el con aquela rumba que tiña, sabía moitísimo de cans, era un home moi inteligente, o que vin eu, desde logo. Sí. E non me pasou o susto, de escoitar a meu pai castellano recio. Bueno, aquí sempre hai un oco, pero amor e para as emocións, xa sabes, en castelán, en galego, ou nun idioma que sexa, que xa temos hasta holandés escoitado aquí. Mira, digo que ademais dos cans célebres, ven xente de todo o mundo, ven xente de Alemanha, etcétera. Cando por aí adiante, sei que aínda hai moitas diferencias dende o punto de vista da sociedade, non? De como tratamos os animais de compañía, os cans, en España con respecto mellor a Alemanha, Francia ou Inglaterra, non? Bueno, eu teño xa cambiaron as cousas. A veces fago chiste, fago eu así unha parodia de que en Alemania as lavadoras funcionan sin auga, non? O propio, os emigrantes que marcharon para lá, eu da miña familia tamén, entonces de súpeto veñen aquí e Alemania era mellor. A ver, nós temos a nosa idiosincrasia, nós somos galegos e, por tanto, temos a nosa maneira de ser. Que sucede? No tema dos cas, imos moi atrasados, pero imos moi atrasados... É o que me refiro, porque hai lugares onde non se pode entrar co can, centros comerciais, comercios, a tendas, hai hotéis, medios de transporte, e por aí adiante non hai ningún problema. Ni moitísimo menos. Por exemplo, che podería decir que hai países onde existe o abandono cero. Suecia, Finlandia, Alemania... O desexable, Holanda, creo tamén. Holanda, pero se fletan a veces avións que van cargados de cans... De aquí. Para lá, sobre todo de galgos, e de cans de caza, etc. Sí, sobre todo de galgos, verdade? Temos unha falta de... Non diría de cultura, temos unha falta de sensibilidade, porque nós somos un país que pasou tamén moitas necesidades, e, por tanto, nesas necesidades non se tiña en conta o can. O can pasaba a ser unha figura que daba a xente, pasaba a ser unha figura que con unha codea de pan, pois tal, pero e eu entendo que en aquel contexto fora así, da mesma maneira que nos pegaban nas mans. Non había para comer, non... Pero ahora non ten ningún xeito. E agora non ten ningún xeito, entonces eu sempre estou reivindicando o mesmo, que non hai ningún xeito para que os cans estean amarrados nas cadeas. E se algunha persona ten algunha dúbida de como se sinte, que poña a cadea que ten o can e que vexa o que se sinte. Somentes un minuto, somentes 2. Non ten por qué. É dicir, pero non son ningún tolo que veña aquí a reivindicar unha cousa fora do normal. Estou reivindicando os dereitos da vida, non? Dereitos da vida que nos corresponden a todos. Entonces podemos ter os cans, son, ademais, pero a mí non me gusta chamarles mascotas, a mí o que me gusta chamarles son amigos, compañeiros,
terapeutas. Aquí está este amigo, este compañeiro, como se fose unha persoa na casa cos brazos aí cruzados, el tan relaxado, a carón do seu superamigo. É da casa. Este can foi terapéutico para min e foi terapéutico. Ten ahora 10 anos. 10 anos. Terapéutico para ti, Terapéutico para mí, para meu fillo, para todo. Ter un can é terapéutico para ti. Sí, bueno, estou maravillosamente ben. As dúas, creo que estamos encantadas. Hai xente que non tendo nunca un can, pois non sabe o que é. Rexeitamos o que non coñecemos. Sí, é certo. Cando che dicen, pois, eu me acordo, os primeiros, eu me acordo pois, as primeiras xente negra que vi aquí, pois, non había moita, entón, que che pasa, non? Rexeitamos o que non coñecemos, somos ignorantes daquilo que non coñecemos, cando nos metemos na pel dun animal e sabemos que sofren, que son emotivos, por que temos esta relación con eles? Eu recordo a primeira vez que cheguei, porque na casa sempre tivemos can grande, con meus pais, refírome cando era pequena e así, e a primeira vez que levei eu un caniche toi a casa, que xa hai moitos anos disto, meu pai dicía, estes cans a min non me gustan. E ao final andaba todo o día co canciño e adoraba, porque é así. Acabas querendo, aínda que o primeiro rexeitas, despois acabas te convencendo. Buscamos todo o mesmo, buscamos os mesmos, son seres sociais. Por tanto, son seres que necesitan do apego. Son seres que levan con nós miles de anos, máis de 5.000 anos entre nós. Son uns descarados, porque é a única especie no mundo que son como peixe rémora. É dicir, se te das conta, a maioría dos cans de que viven de nada, ou de moito, pero nos dan ese agarimo, e fan eles un pouco que lles dá gana, pero os coidamos, os facemos isto ou outro, pero, sin embargo, non fan. É dicir, os meus cans é que me axudan, pero a maioría deles solamente compañía. Sí, pero é moito, porque ese amor incondicional, a fidelidade que falla tanto noutras eidos da vida. Bueno, a veces teñeche que pasar cousas, porque ti se pasas ao lado dunha persona que ti eres unha persona que non tiveches necesidades, que non te veches e tal, non reparas o mellor. Non tes esa empatía, pero ti, se viviches cousas de perto, se viviches unha morte, se tiveches un can, se tes estas cousas non vas ter moito problema para empatizar, claro, entender e poñerte no lugar desa persoa. Unha das cousas que ti fixeches e ademais que ten recoñecemento tamén internacional é ese hotel, bueno, ademais de ter como un refuxio que acolles cans, tes un super hotel non de 5 estrelas e non de 5 estalos, como diste. Que digo eu, porque había unha miña estrela, eu teño unha navalla de 5 estalos. Entón eu digo que temos un hotel de 5 estalos, pero non é de 5 estrelas. Pero realmente no teu hotel hai habitacións normais, hai suites, con calefacción, cama, televisor, webcam, para que a persoa poda conectar coa habitación onde está seu can durante as vacacións e ver o que está facendo en calquera momento. Sei que mesmo algunha xente que marcha de vacacións ten a persoa que lles cociña ou que lles atende a casa normalmente que lle vai levar a comida ao can, levan os seus xoguetes. Como é ese hotel, Octavio? Pois é un hotel que eu sempre tive na miña cabeza e que quería que fora así. Eu quería explicar unha cousa para que a xente que nos está vendo nas casas que non confunda a frivolidade, non? Porque os cans viven como na súa casa. Por que teñen televisión? Que todas as suites teñen televisión, porque na súa casa teñen televisión. Porque son unhas necesidades que hai que cubrir, unhas necesidades. Hai moita xente, eu teño amigos, dice, eu marcho, pero deixo a te posta ao can para que non estea só. Entón é un pouco facer o mesmo que na súa casa, reproducir un pouco ese ambiente. Reproducir un pouco ese ambiente, e temos unhas cámaras que incluso ti, con unha aplicación no teléfono móvil, podes decir, por exemplo, Bobby, que tal, como estás? O can te escoita, ti o ves por unha camariña, e lle podes decir, quérote moito, e lle das un botonciño e solta unha bola de pienso ou de salchicha ou do que ti queiras. ¡Ah, que bueno! Increíble. Temos de todo. Tecnoloxía punta. Spa, cinta para que corran, manager training, eu que sei, aquí está todo revolto. Pero no medio de todo eso, temos canciños que recollemos da rúa e que ali están tan ben cuidado como os outros. Home, quero coñecer a unha das túas clientas, e amiga tamén, que ten 4 cans, e ademais o curioso é que María, os 4 cans que ten, que tamén van a este hotel, o Hotel Montegato, ela
recolleunos a todos, pois prácticamente da rúa. Falamos con María. Hola. Que tal, María? Hola, Yolanda. Aquí levantámonos todos para recibirte. Hola, que tal, María? Pues moi bien. María, benvida. A Gracias ti por es, invitarme. bueno, non ti exactamente, pero teus cans son usuarios deste hotel Montegato. Sí. Quero dicir que este é un dos teus cans, Mr. Jameson. Sí. É un galgo, supoño que é un deses galgos que pasaron unha vida terrible e que ti conseguiches recuperar e darlle unha vida maravillosa. Sí, a Jameson lo adopté en 2011, en noviembre, apareció como 2 meses antes en un vertedero en Córdoba, lo encontró una chica, entonces buscando por internet la manera de colocarlo en alguna protectora, dio con Sos Galgos en Barcelona, que es una... Ti es de Barcelona. Yo soy de Barcelona, perdona que no hablo gallego, llevo 2 años y medio aquí, pero todavía no... Algo falas, sí, seguro. No, pero mejor sigo en castellano. Y bueno, lo encontré, pues eso, yo conocí, entonces vivía en Madrid y uno de mis vecinos tenía un galgo y una de aquellas que me paré a hablar con él, a tocarlo y tal, me explicó de dónde había salido. Y ahí fue cuando yo empecé a descubrir la problemática que hay en España con los galgos. Mr. Jameson foi o primeiro. Fue el primero, sí, lo adopté en 2011, como te decía. Más tarde adopté recogí yo de la calle a Pepe, que lo abandonaron desde un coche y tardé 2 meses en sacarlo de la calle. Después vino... É un tekel, non? Que botaron un can de caza tamén. Sí, claro. es un perro de caza. Después... E botaron en marcha do coche. Sí. Y después adopté a Manolita, una bodeguera andaluza que me mandaron de Sevilla, que también siendo un cachorro la encontraron en la calle con una cadena colgando. Y la última, la galga, a Grace, que también se deshizo de ella un galguero a los 3 años de tenerla. Esa tuvo más suerte porque directamente la llevó él y la dejó en la protectora, no como Jay, que lo encontró una chica y estaba moribundo. Tenía filaria, o sea, después de adoptarlo yo, tuvo un proceso de 1 año de recuperación muy duro. Moi duro. Para él y para nosotros. Porque... Hoxe en día viven na casa contigo? Sí. Son como un membro máis da familia, non tes fillos, tes estes 4 sí, calciños que son como mis fillos, niños, ¿no? Sí, desde luego. Quiero decir, yo los trato como miembros de la familia y duermen dentro de casa, cada uno tiene su camita, tienen su pienso cada uno también, porque el que no tiene un problema de digestión engorda, entonces claro. Cada uno tiene su pienso y de hecho cuando cuando tengo que viajar y los llevo a Montegato, les llevo su bolsa con su pienso y ellos se encargan de darle a cada uno a súa dose, o seu pienso. Eles teñen unha suite, están acostumados a estar todos xuntos, non? E quedan todos xuntos. Yo antes había tenido experiencias con otros hoteles y nunca estuve contenta, siempre me daba... Notabas que non estaban... Los perros no comían o se quedaban muy tristes, aullaban y bueno, pues desde que conocí a Octavio y probé, pues una maravilla. Yo cuando entré en la habitación y vi que tenía la tele, el mobiliario como en una casa normal, digo, ostras, es que aquí se van a encontrar a gusto, porque claro. Vale, no es como tu casa, pero no deja de ser un ambiente muy agradable para ellos. Claro, seguro que se lle levas algo teu de roupa ou así para que lle chegue a ti, pois tamén estarán máis cómodos. Sí. Octavio, María ten 4 cans recollidos, cada vez é máis a xente que cando quere un can non o compra, non vai a un criadeiro, senón que recupera un can dunha protectora ou que encontra pola rúa. Ti crees que a nova lei que se acaba de aprobar vai ser un paso importante para que cambie a situación dos cans? Home, de feito é un cambio importante. E dos animais, en xeral, de compañía, claro. Sí, é un cambio importante, bueno, pasar de que sexan cousas a que sexan seres vivos, iso xa é, vamos, radical, fantástico, necesario, xusto, non sei, se me queda algún apelativo máis. Eso, en parte, a lei nacional, despois a lei galega, a min pareceme, en realidade, de verdade, eu son un tipo bastante crítico coas cousas, pero a min, en realidade, a lei galega me pareceu bastante innovadora e bastante adiantada cas outras leis autonómicas de outros sitios. É dicir, o feito de non ter os cans amarrados todo o día na cadea, é dicir, eso é un delito.
o pegarlle a un can que é un ademais delito. podemos denunciar, debemos facelo cando vemos a un can ou mesmo a un cabalo que están tamén atados. As pellas tamén. Sí, efectivamente. O tema dos circos que non teñan animales salvaxes. A min pareceme que estamos avanzando e moito. Na nosa comunidade autonómica é certo que faltan moitas cousas por facer, pero pareceme que foi unha lei pioneira. E na lei estatal, bueno, xa decir que un can non era unha cousa, e que o can, ademais agora, teremos unhas, xa había antes temas co tema dos divorcios, que o can é meu, o can é teu, xa teño visto máis dunha pelexa, sí, porque queda co can ali, polas visitas. Sí, bueno, a min teñeme pasado cousas como, por exemplo, se ven fulanito, dígalle que non está aquí o can. Digo, como lle vou decir que non está aquí o can? Digo, sí, porque venga outra, entonces a outra é unha tal. Estas cousas pasan como cos fillos, bueno, porque non son cousas, son seres sintientes, non? Sí. Por tanto, son emotivos. Dende logo que sí. María, ti és diseñadora, tal é o teu amor polos animais que mesmo decidiches facer unha marca co nome de Jameson, de Mr. J, o teu primeiro can, o galgo, e agora fas cousas maravillosas, accesorios pros cans, personalizados. El leitmotiv de la marca es Stylish and Conscious, que es como con estilo y conciencia. Y esto es porque, bueno, no utilizo materiales procedentes de animales, porque yo soy vegana y no utilizo piel ni como animales. Entonces, pues, yo quería hacer unos accesorios que fueran chulos, que fueran personalizados, que un poco que siguieran el estilo del perro y del dueño. Y sobre todo eso, que fueran amables con nuestro entorno, y además quería ayudar de alguna manera a estas protectoras que se dejan la vida y el dinero de sus bolsillos para recoger perros y para poderles dar una segunda oportunidad. Entonces, de cada venta dono el 5% a una protectora. Bueno, al final de año, el conjunto del beneficio, pues el 5% se le da a una protectora. Y en el primer año, que fue el pasado, lo doné a Sos Galgos, por ser la protectora donde adopté a Jameson. Y bueno, siempre estoy muy metida en temas de colaborar de alguna manera con protectoras y con temas que tengan que ver con la ayuda animal. Por ejemplo, estoy muy comprometida y de hecho ya he colaborado con Yo Galgo, que no sé si lo conoces, pero es una película que se está haciendo que habla sobre la situación del galgo. Pero no es un documental al uso, bueno, de hecho llevan ya 3 años rodando y se está haciendo con mucho gusto. Yo por eso les dije que sí, porque los dos nos seguíamos por redes sociales. A mí me gusta mucho su trabajo, a ellos les gustaba mucho lo que yo hacía, y al final, pues mira, cosas de la vida, nos conocimos y surgió esa colaboración. De hecho, yo los invité a venir aquí, porque yo siempre que ven fotos de mis perros en las playas, le hago muchas fotos aquí en Galicia, ¿no? Playas salvajes, parajes maravillosos. Entonces, Geray, que es el director, me llamó y me dijo, oye María, me gustaría mucho ir a rodar la última escena a Galicia. Y entonces le dije, claro, por supuesto. Entonces el verano pasado vinieron, él y su equipo, y rodaron con sus galgas, que son las protagonistas de la película, y los míos también salen. Y bueno, es de lágrima, ¿eh? Sí, bueno, sí se levamos bastante, va a ser, seguro que sí. Va a ser muy, muy bonito. Octavio, ¿qué vai pasar? Imos poder levar os cans a praia ou qué? Claro, xa se poden levar. Sí? Sí, hai moitas praias que sí. Pero non en todas. Non en todas, desgraciadamente, pero non en todas porque isto é un pouco, é un conxunto de cousas, é dicir, non se levan os cans ás praias porque non temos a cultura de levar os cans ás praias, a cultura é de cultivar, hai que cultivar a xente para que leve os cans ás praias, para que as autoridades, os concellos teñan praias para levar os cans, e para que a xente vexa que os cans non van facer nada, absolutamente nada, que poden convivir con nós, como viven en moitísimos países, e que podemos convivir todos en conxunto. Que sucede? Que claro, se ti sacas un can que está amarrado durante 24 horas e o ceibas un momento, o can sale como un tolo. Pero se ti tes un can como está aquí el, que ven comigo... É socializado, ademais, porque o problema é que moitas veces non teñen contacto con outros cans, entón están nerviosos e moitas veces é o medo que lles fai reaccionar de mal xeito. Temos unha cultura do adestramento que para min
está de modé, está pasada, está arcaica. Somos demasiado restrictivos pero temos que ir ao mundo das emocións, temos que ir ao mundo de que necesita o can, porque que é a educación? A educación é que ti podas desenrolarte como ser vivo na túa especie, no ser humano, intelectual, emocional, racionalmente, nos cans o mismo tamén, non? Bueno, Octavio, eu coido que emocionalmente, Luce máis eu, xa temos aquí un enganche, a min vai me costar moitísimo desprenderme dela. Graciñas a los dous, Octavio, María, por compartir este amor tan incondicional aos animais connosco. Un placer. Gracias a vos, Ogallá, que todo isto sirva para que Galicia sea unha comunidade pioneira no bo trato aos animais. Seguro que sí. Continuamos con amor e con máis sorpresas.